O CEIP, o grupo en colaboración coa Rede de Bibliotecas Escolares de Galicia, da que forma parte, e a AMPA Santa Uxía, celebraron esta mañá un mercadiño solidario. Por unhas horas os rapaces cambiaron as aulas pola rúa, e na praza do Concello instalaron varios postos nos que se repartían libros a cambio de alimentos non perecedoiros. Nos, o CEIP, o grupo, fixemos o segundo mercadillo solidario que consiste en trocar alimentos por libros para doalos a Cáritas e RCP Población, algo así. Nesta vez estamos recoidando mucha comida, pois a verdade é que esperemos que venga máis xente, porque aún temos moitos libros e pois aún podemos recaudar moita comida. Dende o Centro Educativo, con esta iniciativa, que forma parte tamén do Xuño da Cultura e das Artes, pretenden sensibilizar os nenos da realidade social que lles rodea, transmitíndolle unha educación en valores, como é o da solidariedade. Si os nenos teñen que convivir, estamos con todo o tema pois de inclusión, de diálogo, pois a ver, que menos que facer algunha iniciativa deste tipo. Teñen que saber que hai xente nunha situación máis desfavorecida e que todo o mundo pode aportar o seu, digamos, grande area para que esta situación, se non se revirte, pois polo menos sea, bueno, menos dura para eles, non? Animadevos a participar nesta iniciativa do CEIP, o grupo.